Pois aquí andan estas formigas, a ver se me axudades a identificalas. E non sei se eso será algún tipo de cochinilla ou algo que teño que ver que fago, porque isto é unha árbore que dá limas e aí vemos as formigas. Eu non sei se estarán alimentando como cos pulgóns, non? Que eles secretan unha especie de sustancia que lle gusta e non sei se será o mesmo caso. Aí sí que non teño nin idea. Así que o que saibades, xa sabedes, me escribides en comentarios e imos vendo.